8:04 e si, as redes sociais están ardendo, dende logo por unha ristra de vídeos que están enfrontando a dous clans xitanos, vídeos nos que se ven insultos, ameazas de morte e tamén actitudes máis que agresivas. Estamos falando de dous clans, o clan dos Moróns e o clan dos Zamoranos. É importante saber quen é quen neses clans, porque non estamos só falando dunha guerra entre clans xitanos, senón tamén dunha confrontación familiar. Imos a comezar a falar do clan dos Moróns. Estamos falando dun clan que se autoproclama como a familia real xitana. É un clan xitano que se dedica á venda ambulante e o seu patriarca é Olegario Jiménez, que se casou con Flora cando Flora só tiña 13 anos. Olegario e Flora tiveron 11 fillos, 7 deles seguen vivos e un deses fillos que sigue vivo é Sinaí Jiménez, o que hoxe está no foco desas trifulcas, é outro proclamado rei xitano. Ben, agora vamos co clan dos Zamoranos. O clan dos Zamoranos é un clan xitano que se asentaron en Galicia, sobre todo nas zonas do sur de Galicia, pero que viñeron tanto de Zamora como de Valladolid. E nós estamos falando, bueno, que fai unir a estes dous clans para que agora estén enfrontados? Algo moi importante, porque o que os une é El Molina. El Molina, irmá de Olegario, é dicir, tío carnal de Sinaí, que deixa a súa familia, enfróntase con ela e pasa a ser do clan dos Zamoranos. E aí cando se desata unha guerra entre os dous clans, como dicimos, non só unha guerra entre clans, senón tamén unha guerra familiar que xa ven espiño dende lonxe. Bueno, temos que dicir que en 2019 ambos os dous clans chegaron a un acordo diante de Fiscalía despois de varias trifulcas en feiras de Cangas, de Moaña e de Redondela. Moitas delas falamos de palabras maiores con armas e agresións incluídas. Os zamoranos tiveron que marchar para a súa casa, directamente os moróns quedaron aquí, e iso trouxe un pouco de paz, un pouco de tregua. Por que volve a pasar agora este conflito? Por que volve a haber conflito? Pois moita atención, porque agora mesmo está se desenvolvendo un xuízo por unha suposta agresión sexual dentro do matrimonio dun home do clan dos Zamoranos e unha muller do clan dos Moróns. Xa non son parella, xa non son matrimonio, pero está denunciado unha suposta agresión sexual. Isto fixo subir moita temperatura porque o xuízo está a celebrar estes días, pero que ademais, efectivamente, que o Molina se pasara ao clan dos Zamoranos, din, é algo que non poden permitir porque por riba, aseguran, dende os Moróns, é quen está mal metendo. Mirade para aí porque esta é a historia que resume, e non é doado, unha década de conflitos entre os Moróns e os Zamoranos. Momento que te coja, te voy a partir la cabeza. Te voy a partir la cabeza. Ameazas directas á cámara, insultos e advertencias dun conflicto entre clans que fan medrar a tensión entre dúas familias xitanas, os Moróns e os Zamoranos. 2014. Os problemas veñen de lonxe. Unha liorta polo control dos postos ambulantes nas feiras da contorna de Vigo remata co desterro forzoso de varios membros do clan dos Zamoranos, enfrontados á familia dos Moróns. 2015. A feira de Cangas convértese en escenario dunha batalla campal. Barras de ferro entre membros de ambos clanes, que acabaron con varios feridos graves. Por estes feitos, Sinaí Jiménez acabou condenado a 2 anos e 9 meses de cárcere por ameazas. Nos anos posteriores, a guerra entre clans segue latexando e fai intervir en varias ocasións ao Consello de Anciáns para que reine a paz e enterren as súas diferenzas. Pero chega 2026, todo salta polos aires. O pasado mes de xaneiro senta no banco dos acusados un home do clan dos Zamoranos por un presunto caso de violación e malos tratos. A vítima é unha muller do clan dos Moróns. A tensa calma rachas entre as dúas familias, que se intercambian mensaxes ameazantes a través de redes sociais. E todo empeora coas declaracións de Molina, o propio tío de Sinaí, agora aliado do clan dos Zamoranos, os eternos inimigos dos Moróns. Este deixa claro que non recoñece a seu sobriño como figura de autoridade. Bueno, quiero que sepa que los gitanos de España, que aquí no tenemos rey ninguno, y el único que dice que es rey es que es el mierda de Vigo, y de España es el Sinaí, el mierda ese.
A resposta a este ataque directo chegaba da man do irmán de Sinaí. Antonio acusa seu tío de traidor, de malmeter e de alegrarse da entrada en prisión de varios membros da súa propia familia. Nos quieres provocar contra los zamoranos porque siempre nos ha quisto de sacar de circulación. ¿Me entiendes? Porque les molestamos al Molina. Cosas que no queremos porque no queremos ruina y no queremos líos. Con quien quiero la ruina no es contigo, Molina. ¡Contigo! ¡Te va a pesar más que el pan que comes, canalla! O ton das ameazas foi subindo de intensidade, implicando mesmo as mulleres da familia, e retando a un encontro directo para solventar calquera diferenza cara a cara. No quiero curar los muertos, ¿eh? Que no aparto a nadie. Llámame por teléfono en 10 minutos y dime tú dónde tenemos que encontrarnos, ¿eh? Con esto termino. Si no querés otro programa. ¡Vale! ¡Se acabó! ¡Demonios! A resposta de Sinaí aos ataques, alo menos diante das cámaras de Hora Galega, esta mesma mañá parece ser de cautela. E prefire non botar máis leña ao lume. ¡Te va a pesar! Pois nesta guerra aberta entre os dous clans destacan dous nomes, el Molina e Sinaí, tío e sobriño. Hoxe en exclusiva na Hora Galega falamos con eles. Atopamos a Sinaí en Mos e sorprendeunos o seu ton tranquilo e conciliador. Fala de que todo naceu por unha mestura de envexa e traicións. El síntese traicionado e enganado e pensa que están conspirando contra ele e a súa familia. El Molina foi máis directo e conciso. Di que falar solo complicaría máis as cousas. Estamos de camiño a Mos, recibimos agora unha información de onde podería estar a esta hora Sinaí Jiménez para que nos poida dar a súa versión neste conflito. Xa temos todo listo, estás grabando, que creo que está aí, vamos a intentar falar con el, veña. Hola, Sinaí, moi bons días. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Queríamos saber como estades vivindo toda esta situación, todo este conflicto que se desatou outra vez. Desgraciadamente estamos habituados a vivir este tipo de presiones, este tipo de amenazas, este tipo de conflictos. Cada vez tenemos más apoyo, tanto de la comunidad gitana como de la comunidad paya, tenemos más fuerza y ellos cada día pues están peor, nadie quiere acercarse a ellos, nadie quiere hablar con ellos, se apartan de ellos. E nosotros todo o contrario. O que dinamitou todo agora de novo é ese xuizo que está pendente, non, para os vindeiros días. Sí. Que foi o que pasou? Bueno, ella es sobrina de mi mujer. Él es del clan de los gitanos zamoranos, ¿no? Digamos que houve un matrimonio entre os dous clans. Sí, pero después las cosas no fueron bien porque él hacía cosas muy feas. Entonces, bueno, pues esta mujer en su momento sufrió una serie de violaciones y una serie de actos que lógicamente lo ha denunciado ante los tribunales. Se intentó arreglar por la vía del diálogo, por la vía de los consejos de ancianos, pero los padres, digamos, y los tíos del acusado no se engañaron. Nos pusieron un abogado que era contrario nuestro, que fue el que nos metió preso en el año 2014, que conspiró juntamente con los zamoranos y con los Molinas, conspiraron para sacarnos del medio. Y lógicamente nosotros dijimos que si ese abogado estaba en el medio, nosotros no teníamos nada que negociar ni hablar con ellos. Y bueno, y a partir de ahí pues hemos empezado a sufrir amenazas por redes sociales, insultos. Yo hago un directo y me entran 400 cuentas falsas insultándome, llamándome de todo. Son ameazas públicas que podemos ver todos nas redes sociais que din, pois, vas ter que comprar 2 caixas para os teus fillos, te voy a reventar la cabeza. Vas denunciar? No, yo no denuncio porque sería, bueno, pues de alguna manera meterte en otra guerra. Él tiene una forma de ser muy complicada que a la gente no le gusta y sin embargo mi forma de ser a la gente sí le gusta. ¿En a quen te refires? A los zamoranos y a todo ese grupo. Despois de falar con Sinaí, achegámonos ata Barreiros, ata este barrio de Vigo onde supostamente vive a outra parte implicada, os zamoranos e os Molina. Imos intentar tamén saber a súa versión do asunto. Hola, que tal? Moi bons días. Chamo do programa Hora Galega da Televisión de Galicia. Non sei se podería falar con vostede un minuto. Dígame que me cuentas. Simplemente quería facerlle unha pregunta. ¿Pero para qué? Porque acabamos de estar... ¿Para complicar las cosas más? Non, para nada, para saber a súa versión, tanto dun lado como de outro. No te interesa la versión tuya, ni la mía, ni nada. Yo no me meto en tu vida y tú no te metas en la mía, bonita.
Bueno, pois acabamos de chamar, supostamente, segundo nos contaron, o teléfono do líder dos Molina e acabades de ver que nos colgou sen querer dicir nada.